Comezamos cos deportes. A pretemporada non puido comezar mellor para o Mombús Obradoiro, que nun ateigado pabillón de Rianxo gañou ao Porto. O Mombús Obradoiro gañou ao Porto no primeiro partido amigable disputado no pabillón municipal de Rianxo. Xogaron 7 xogadores do primeiro 4 do Obradoiro e saíron ao campo Sabat, Tomás, Laxa, Radovic e Jovet. O partido comezou cun primeiro cuarto moi igualado 13-16. Durante o segundo tempo, a igualdade mantívose cunha alta intensidade en defensa por parte de ambos os equipos, superando o equipo luso en rebote ao compostelán. A pesar disto, alcanzouse o descanso cun 34-30 reflectido no electrónico tras un triplo case sobre a bucina de Matt Thomas, nun pabillón municipal de Rianxo, coas bancadas a rebosar. Os portugueses non lle ian poñer fácil aos galegos. O encontro continuou igualado, pero os de Moncho Fernández reaccionaron cun parcial de 7-0. Neste cuarto, o conxunto galego conseguiu a súa máxima vantaxe de 9 puntos, pero enseguida responderon os lusos para rematar o terceiro cuarto 49-47. O Mombús Obradoiro saltou ao parqué no último tempo con aínda máis esforzo e garra se cabe que nos anteriores cuartos, pelesando cada rebote e cada balón para tratar de pechar o partido. O Porto seguiu resistíndose, pero finalmente a primeira vitoria da pretemporada foi para o Obradoiro. Despois deste primeiro test, o equipo desprazarase o domingo a Vigo para disputar o segundo memorial Quino Salvo, onde se enfrontará ao Barcelona Lasa.